Bueno, bons días, vamos co vídeo 12, coas noticias, vale? Vamos a retocar a actualidade 12. Empezamos pola ONU, que empezan cun titular que nos di: necesitamos arena para construir, pero tamén para amortiguar o cambio climático. E agora pois vamos a desarrollar todo isto. Un novo informe da ONU advirte de que a incesante extracción de arena está desestabilizando silenciosamente ríos, erosionando costas, dañando a biodiversidade e ameazando os mesmos ecosistemas que protexen as comunidades frente ao impacto do cambio climático. E a arena que, gracias á arena, construíuse o mundo inteiro, está en concreto baixo as cidades, no vidrio dos rascacielos e nas pantallas dos teléfonos inteligentes, no asfalto que atravesa autopistas e nos muros costeiros que se levantan frente ao aumento do nivel do mar, pero o material que ha feito posible o desarrollo moderno que se está convirtiendo ahora en parte dun crecente dilema ambiental. Un novo informe das Nacións Unidas advirte que a acelerada demanda mundial de area no material sólido máis extraído do planeta están formando ríos, degradando ecosistemas marinos e debilitando as defensas naturais frente ás inundacións e un aumento do nivel do mar. E, bueno, pois, como todo, vale, cando nós temos pois un recurso, vale, un recurso básico que nos dá, que fai posible pois a construción e todo isto, sobre todo cando é tan importante como a area, vale, como aquí implementan, o que pasa é que hai demasiada demanda, vale, demasiada demanda durante un tempo moi prolongado, pois o que consigue é precisamente que empece a escasear non hai unha mina infinita que este producindo esa cantidade de area, vale? Obviamente, pois a area, por sorte, hai moita, vale? Precisamente por eso foi un recurso que facilitou tanto a construcción de todo isto, pero hai que ter en conta pois que non é un recurso ilimitado e que ao final, pois, tamén cantos anos se levan consumindo petróleo, vale? E ao final, pois, tamén se están esgotando os maiores yacementos, vale? Aínda queda, pero deron para moitísimos e moitísimos anos que se leva utilizando este como combustible os fósiles, vale? O petróleo. Pero obviamente todo esgótase, vale? Obviamente, pois sí, pode producirse máis area de roca e todo isto, pero sempre ten unha serie de condicións que non é limitado, vale? Non vamos a, pois, a destruir por completo toda a codia terrestre, vale? Precisamente por seguir construindo, porque ao final nos quedamos en construir, vale? O que está facendo é precisamente pois que isto está tendo unha repercusión pois no medio ambiente, vale? Porque obviamente está degradando pois as costas, secando ríos, etcétera, etcétera, vale? Necesitan desta área e obviamente pois estamos demandando constantemente, pois cambia, vale? Afecta. Nenos baleados, apuñalados e rociados con gas pemento por militares e colonos israelíes na Cisjordania ocupada, vale? Un neno de 8 anos foi golpeado na cabeza mentre o seu pai romperonlle os brazos cando intentaba protexer ao seu outro fillo, un bebé. UNICEF afirma que non son incidentes aislados, senón un patrón. Os nenos palestinos están pagando un prezo insoportable polo aumento de operacións militares israelíes e os ataques dos colonos na Cisjordania ocupada incumpren a Jerusalén Este, según denunciou este martes a ONU. Pois outra violación dos dereitos humanos que está levando a cabo Israel e que sigue pois con toda esa impunidade, vale? Non hai pois un acordo entre varios países non hai un acordo entre varios países entre os distintos continentes para obviamente abordar económicamente e montar, vale? Todo o contrario, vale? Parece que hai unha corrupción detrás que o que intenta é blanquear toda esta imaxe e deixar que non pague as cosas, que non rinda contas, vale? Cando obviamente pues, isto ten unha repercusión e podemos miralo, vale? Vamos co vídeo de España Revolut. Quedoume isto, pero non vou volver a ler a noticia, creo que realmente aínda que haya leído, pois xa o dixen eu, vale? O sea, noticia
dos nenos vale, nenos baleados, aporto as fontes, vale, pero basicamente o que dicimos é o mesmo, vale, necesitamos área para construir, pero tamén para amortiguar o cambio climático, vale, simplemente pois aporto as fontes do que saco pois a información, vale. Nada, ahora sí que sí, vamos a ver Esto no es libertad de expresión. ¿Te da miedo volver sola a casa de noche? La inmigración masiva tiene consecuencias. Es odio organizado. En plena campaña electoral en Andalucía, Vox ha llenado calles de Granada, Jaén y Almería con mensajes como este. Xenofobia en estado puro. El objetivo no es explicar la realidad, es fabricar miedo. Y traducir ese miedo en votos. Por eso, Acción contra el Odio ha denunciado a Vox ante la Fiscalía por un posible delito de odio. Porque el artículo 510 del Código Penal es claro, no puedes promover hostilidad, discriminación o violencia contra personas por su origen. Y no vale esconderse en la libertad de expresión. La justicia europea lo dejó claro hace décadas. La libertad de expresión no protege el odio. Ya lo hemos visto antes. No es nuevo, es el mismo manual repetido una y otra vez. Pero esta vez con algo más. Porque ese discurso puede gobernar. El PP ya ha demostrado que Vox es su socio preferente. Solo una movilización de las fuerzas progresistas puede frenar el avance de la extrema derecha. Porque la abstención solo les allana el camino. Toca pararlos, tanto en las urnas como en los juzgados. Cal é o problema deste? Bueno, pois obviamente todas as políticas de extrema dereita que están levando a cabo, vale? Cando se leva unha política de violencia e se blanquea, vale? E se apoia por unha gran parte da sociedade, como podemos ver que o colectivo Vox non solo mantén os votos que había gañado, a pesar de toda a concienciación que se está facendo dende a esquerda, vale? Senón que é todo o contrario, vale? Nos sondeos que fan, podemos ver como incluso reciben máis apoio, vale? Eso o que fai é alentar toda esa política que facían, vale? Intentan defender as mulleres, vale? Intentan mandar un mensaxe como protección ás mulleres, pero o que fan é convertir en enemigo pois a unha persona que simplemente ven a gañarse a vida, vale? Independientemente de que cometa crimes ou non, tamén cometen crimes pois as persoas deste país, vale? Obviamente non se pode discriminar por raza, e cando alguén pois leva a cabo un crimen investígase e paga por el, vale, como a todos os demais. O alto índice de criminalidade que pode haber coas persoas que veñen, pois é precisamente pola situación de vulnerabilidade na que viven, vale? Esta xente moitas veces veñen sen papeles e non teñen acceso a un traballo digno, e o que teñen que facer pois moitas veces é unirse a bandas, vender no mercado negro, as mulleres pois prostituirse, etcétera, acaban recaendo neste tipo de violencias, vale, de forma por culpa da estrutura da sociedade, e isto incita moito máis a violencia, vale, canto máis necesidade, canto máis vulnerabilidade hai, pois máis tal. O que hai que facer non é seguir discriminando como fai esta xente, porque iso vai a provocar que socialmente estén peor vistos, estén peor tratados, isto vai a provocar un aislamento, despois unha confrontación, vale? Como se pasou en Estados Unidos no seu momento pois coa raza negra, vale? Sobre todo por parte da policía. Entonces ese índice de desigualdade incita a propia violencia, vale? Xenera violencia, ensendra violencia, ensendra pois desigualdade, que ao final pois o que acaba facendo é que a xente pois teña que buscar un método para gañarse a vida, vale? E isto pois moitas veces pois acaba por sair á calle e empezar a vender pois estupefacientes, drogas, pertenzas a bandas e todo isto, vale? Pero non é culpa desta xente, senón que moitos deles, e a gran maioría, pois obviamente veñen a conseguir un traballo digno, e obviamente pois aínda por riba ese racismo que sigue habendo, vale? Pero que aínda por riba se multiplica por 2 canto máis a dereita vas, pois o que fai é precisamente deixar e discriminar de tal maneira estas persoas pois que acaban collendo sempre, acaban sendo pois os que recollen eses traballos máis indignos, vale? Os que máis traballo cuidado requiren sempre pois de servizos, vale? Traballos pois de servizos e traballos de pois os que poden optar, vale? Que obviamente non é o mesmo pois que alguén que pode optar pois a outro tipo. E nada, non facer caso porque é violencia, vale? Non é ideoloxía. Non é ideoloxía porque ensendra a violencia, vale? Como tal. No, esto no son peleas ni cosas que pasan en fiestas.
En San Sebastián de los Reyes, una familia sufrió una agresión racista durante las fiestas del municipio. Golpes, amenazas, destrozos en el local e insultos como moros de mierda o os voy a quemar vivos, según relatan víctimas y testigos. Y según la información publicada, varios de los agresores estarían vinculados a la peña taurina Defiende tu Fiesta. Una familia trabajando, y de pronto la España más cobarde entrando a golpes por la puerta. Es que los de las peñas son... ¡Joder! Pero no fue el único caso. En Granada, Pablo Rodríguez acabó hospitalizado con el pómulo roto después de ser agredido por un grupo de ultras. ¿El motivo? Llevar la camiseta antifascista. Llevar una camiseta con un lema antifascista. Es por lo que poco más que matan a mi pareja. Le preguntaron si estaba orgulloso de su camiseta. Después vino el golpe. Y aquí está el punto. Cuando el odio se siente impune, deja de esconderse. Primero señalan, luego golpean al migrante, al antifascista, a quien trabaja, a quien no se agacha, a quien simplemente existe fuera de su idea estrecha, violenta y miserable de país. Llamemos a las cosas por su nombre. Es racismo, es fascismo y es odio. Porque esto va de una extrema derecha que convierte la vida cotidiana de muchas personas en una amenaza. Y frente a eso no cabe mirar a otro lado. Non hai moito máis que aportar, vale? Obviamente, pois, como podemos ver, a menor índice de inteligencia, pois que nos fai, o sea, que precisamente podemos ver como pois esta xente é peña taurina, vale? O sea, que defende os toros, vale? Están xente de dereitas e todo isto, o sea, eso xa nos di, por moito que a moitos lles moleste, vale? Ou que simplemente, pois, aínda que non crean, pois están sendo manipulados, pois un índice de inteligencia pois no que non son conscientes, vale, do que está pasando, de que están sendo manipulados. Por lo tanto, un índice de inteligencia baixo, e isto sempre conduce a violencia, vale? Cando non tes unha forma de solucionar as cousas mediante a palabra, vale? Non tes a capacidade mediante a inteligencia, pois acaba recurrindo a violencia, vale? Por eso, precisamente, canto menos inteligente unha persona, pois acaba recurrindo a violencia para solucionar as cousas. Canto máis se vai avanzando, canto máis se vai cultivizando unha persoa deixando de lado a violencia, pois máis elimina da súa cultura esta violencia, vale? Non forma parte dela, non forma parte do maltrato, nin a agresión, e moito menos, pois, o maltrato me refiro, pois, aos animais, vale? Porque esta peña, pois, seguramente, pois, defendan eso como se fose unha cultura ou un legado de España, vale? O tema dos toros. Hai que ter en conta todo isto, vale? Darnos conta, pois, que sempre que hai a violencia, pois non ten justificación ninguna, vale? O índice, a simple existencia de esa violencia como tal, o que nos di, o que nos mostra, pois é precisamente, pois, que esta xente non é ideoloxía, non hai que facerlle caso se non queren escutar. Obviamente, pois non queren escutar, vale? Chamar a policía e non intentar tal. As palabras, os actos falan por sí solos e obviamente, pois, as probas están aí, vale? Esta semana la rapera y poetisa andaluza Gata Katana cumpliría 35 años. Y cuesta decirlo sin pensar en todo lo que fue, pero sobre todo en todo lo que pudo haber sido. Porque era una forma diferente de mirar el mundo desde la rabia, desde la belleza y desde una inteligencia que no pedía permiso. Hoy la recordamos como se recuerda a las artistas que no caben en una fecha, escuchándola. Decorados, entienden de lunes y de tedios domingueros y de gastos imprevistos, de facturas y de angustias que embisten mes a mes a quemarropa. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta, que nunca entra, aunque no haya ventanas. Los pobres han aprendido a amarse a oscuras por lo mismo. Han aprendido a amarse mal alimentados, mal vestidos, mal queridos, porque el hambre agudiza el ingenio y en sus jardines también crecen las flores, aunque no haya jardines. Los pobres han aprendido a aprovechar los vis a vis entre jornada y jornada de trabajo, aunque no haya trabajo, y saben darse placeres nunca tasados de valor incalculable, y han aprendido a disfrutar las circunstancias y la sopa de sobre, el viejo colchón y la cuesta de enero. Y parece que su amor se yergue indestructible a pesar de las miles de plagas, de los sueños frustrados y fracasos andantes, de las crisis cíclicas y de hambrunas y de guerras, más valiente que Heracles, más Odiseo que Odiseo.
y parece que su amor se extiende y se multiplica al ritmo que se multiplican los pobres, al ritmo que se multiplican los infortunios y los desastres naturales que golpean siempre en las casas de los pobres, y ese amor está a la altura de Urano, y de Gea juntos, y es el único arma que tienen los pobres para defenderse. Por eso han aprendido a cultivar flores y a cantar bien sus penas, y han inventado las mejores obras y los mejores instrumentos. Por eso entienden de arte y saben encontrarlo donde lo haya, aunque no lo haya, que siempre lo hay. Y han aprendido a aprovechar el carisma y la jerga y a escribir poemas inmortales sobre amores complicados, y saben de cosquillas, y saben de boleros, y saben de desnudos y de darlo todo, que no es más que lo opuesto, las manos y la lengua, la forma de otear al horizonte y los cánticos en contra del patrón. Yo solo sé amar de esta manera. Yo te amo como aman los pobres y me temo que durante mucho, mucho tiempo esto seguirá. Bueno, está moi ben, vale, reivindica obviamente pois a situación nunha clase social, pero aquí hai algo perigoso que é precisamente romantizalo, vale? Obviamente pois hai que aprender a vivir así, pero hai que saber identificar, pois obviamente cando está recibindo violencia, vale? Por eso é precisamente tan importante que toda esta xente, que todo isto siga loitando, vale? Dende os postos de traballo, siga reivindicando o antifascismo, siga loitando para eliminar a violencia que nos generan as clases sociais, para eliminar o fascismo, vale? E isto é unha loita pois que non se perde, vale? Eu creo que non hai que perder nunca o obxectivo, vale? O obxectivo, un dos poucos, o sea, o obxectivo final, vale? O obxectivo, misión principal, por así decirlo, conxunta, vale? Da sociedade no seu conxunto é precisamente de conseguir a felicidade, vale? A felicidade, a paz, vale? Como a definimos pois no capítulo da felicidade como tal. Está todo definido aí no capítulo. E despois, obviamente, pois o camiño hacia aí pois nos leva pois seguir con estas loitas, vale, de tantos anos. Simplemente recordar que sí, que a toda esta xente que quedou polo camiño, que defendía uns valores, vale, que obviamente foron víctimas de toda esta violencia, e que precisamente cando se loita contra o poder, vale? Contra esta xente que ten moita máis influencia, que ten moitos máis contactos, que son capaces pois de manipular, vale, a gran parte da sociedade, como podemos velo, e que obviamente pois van poñer as cousas máis difíciles a todas estas persoas que estamos loitando por construir un mundo moito mellor, vale? Por visibilizar tamén as violencias que se generan a diario para que toda a xente, ou para que polo menos onde chegamos, vale, a xente a que chegamos no mundo no que está vivindo, vale, precisamente intentar loitar un pouco, vale, facer forza para que sepamos hacia onde temos que camiñar, cal é o obxectivo, cal é o mellor camiño a seguir, vale, e sempre pois dentro dunha ética, vale, o fin non justifica os medios, e precisamente por eso é tan importante construir un camiño que xa de por sí non xenere ningún tipo de violencia, para que todo sea ideoloxía, para que todo sexa respetable, vale, e teña precisamente tanta forza, vale, tanta forza e tanta legitimidade facelo sen violencia, sen faltas de respeto, sen nada, vale. A min pareceme importante, sí, obviamente, isto é moi grave, o sea, o de Gata Katana e todo isto é pois un homenaxe moi bonito, precisamente que existan recordos desta muller, vale, reivindicando un poema, unha canción tan increíble, vale, que pon os pelos de punta, sobre todo para a clase obreira, é moi importante, pero tamén reivindicar pois que todo isto que o que di, todo isto non plantexa algo que nos faga recordar, que nos faga ver que é algo que haya que admirar, vale? O sea, obviamente hai que admirar pois a fortaleza das persoas que teñen que vivir eso, pero que viven deso loitando precisamente porque as persoas que veñen detrás non teñen que pasalo tamén, vale? Precisamente pois aguantando toda esta violencia e todo isto precisamente para que a xente que veña detrás pois non teña que pasalo tamén, vale? Isto a min parece moi importante, é precisamente o que fai a alguén tan admirable, vale?
E nada, pois sinceramente pareceme esta páxina nunca, o sea, sempre ten esta política, vale, tan admirable. A min pareceme pois que é un dos mellores medios, por non dicir o mellor medio no que nos podemos informar aquí en España, porque as cousas as din claramente, as cousas as din con tal, podemos ver pois este tipo de homenaxes que probablemente non o miremos en moitos medios de comunicación, vale? Os homenaxes que se fan aquí precisamente a este tipo de loitas son moi importantes. Pouco máis que dicir, vale? Pues lo anuncio aquí que me voy a dar de baja de la suscripción de ABC por honrar a mi padre, porque si mi padre levantara la cabeza no me perdonaría que siguiera siendo suscriptor de ABC. Miren los periódicos hoy, 2 artículos que hay en el ABC hoy. Vale, cando un home poderoso quere desacreditar a outro home, sole chamalo ignorante, vendido, manipulador, enemigo, torpe ou incompetente. Pero cando quere desacreditar a unha muller, cree que bastalle con sinalar que é muller. Non fai falta desarrollar demasiado, o machismo funciona así. Deixa caer a categoría e espera que o prexuicio... Isto é así, vale? As persoas que somos víctimas de maltrato, que somos víctimas de violencia psicológica, de violencia, vale, de maltrato psicolóxico, o que fomos precisamente, que ainda estou en plena recuperación de todo este maltrato, vale, precisamente por eso pois estou aislado de todo eso, de toda esa violencia que se xenera contra a miña persoa, pois cando un home pois precisamente é mirar como intentan desacreditarte, vale? Como intentan desacreditar a túa palabra, como se non valera o mesmo que os demais, pois vale? O valor dunha persoa pois é precisamente o que defende, vale? Non nos vale de nada pois o tipo de persoa que é, vale? Que se queda sudar como, bueno, aquí xa definimos moitísimas veces o que é unha boa persoa, vale? Pareceme moi importante pois facer ver, vale, que a xente poderosa, pois ao final, cando chamamos poderosos, esta xente é unha corrupta, vale? Esta xente pois está detrás de moitísimas tramas de corrupción tanto do Partido Popular, de metido en empresas, seguramente cobre de 50.000 sitios, vale? Hai un montón de libros no que precisamente os sinalan, vale? Xente como él, con tanto poder en España, precisamente, que ten pois empresas de construcción e se dedica precisamente á especulación da vivenda, pois obviamente non vai a estar limpio, vale? Precisamente partidos como o PP, partidos como o PSOE, pois seguramente se vexan influenciados por persoas que con tanto poder económico, vale, para poder cambiar a deriva do propio país. E todo isto ten unha repercusión tamén, vale? Ten unha repercusión pois tanto na xente como tal. O que se quere facer aquí pois é que moitas veces pois as persoas, sobre todo as mulleres, neste ámbito, vale? No ámbito sobre todo das cúpulas da xente machista, pensan que por chamar a unha muller xa queda desacreditada, vale? Pensan que por dicir é unha muller, pois precisamente ese comentario, eu sempre o digo, vale? Cando ti recibes violencia, cando ti recibes insultos, vale? E din de ti, o sea, intentan insultarte, intentan desacreditarte, intentan ridiculizarte, cando ti non te metes con ninguén, vale? Ti non lle faltas o respeto a nadie, ti vives a túa vida tranquilo, pero na túa vida precisamente recibes esa violencia sen justificación algunha, porque obviamente todo eso, esos ataques e todo eso se non teñen cabida, vale? É moi importante non darlle veracidade, vale? Eu cando digo que cando ti recibes violencia, cando se recibe maltrato de boca, cando te insultan, cando te din 50.000 cousas, di máis da outra persoa que do mismo, porque di o que a outra persoa cree que está pasando, vale? Defínete precisamente moitas veces neste ámbito, utilízase o efecto espejo, vale? Nunca se basa pois nun examen frío, psicolóxico, cognitivo-conductual, vale? Que defina perfectamente a conducta da persoa, senón que é todo o contrario, vale? E, por lo tanto, cando alguén di, por exemplo, charo, ou di muller, ou intenta desacreditar a unha persoa porque ven do outro país, simplemente porque ven do outro país, vale? Asume que xa é un maltratador, que xa é un violador, que xa é
certas cousas solo por vir de outro país, e o mesmo pois coas mulleres, vale, como se foran inferiores, o mesmo de infravalorar a unha persoa pois tanto en grupo, tanto insultala, tanto tal, pois precisamente non di nada, non di absolutamente nada da persoa que están intentando xulgar, insultar, ridiculizar, desacreditar. Di precisamente de todas esas persoas que están dicindo unha que son uns maltratadores. Se ten fundamento, se é un comentario totalmente destructivo, que non ten fundamento constructivo, precisamente pode mirarse que non hai absolutamente nada, vale? Non é unha persona que este utilizando a inteligencia, unha persoa que utiliza a inteligencia de por sí se rixe polo propio fundamento da propia inteligencia, non vive para destruir nada, nin destruir a ninguén, vive para vivir a súa vida feliz, tranquilo, sen molestar a ninguén e intentando eliminar toda esa violencia que o rodea, vale? Tanto aos seus achegados cercanos, como a él, como a sociedade no seu conxunto, vale? Intentar eliminar a violencia do noso entorno en vez de xenerala, intentando destruir, pois, xenerala o noso entorno, vale? De feito, intentar reconducir violencia contra outras persoas, intentar reconducir violencia, atacar a unha persoa en concreto, todo isto, vale? Todos, polo menos no colexio, todos fomos, no meu caso, fui unha víctima moitas veces, todos fomos testigos seguramente de alguén o que lle fixeron bullying, o que lle fixeron foco, vale? Que era precisamente que todos práctica era como a persoa que estaba menos apreciada no entorno escolar, vale? Sempre pois recibía maltratos psicolóxicos, sempre estaba, pois non recibía a mesma atención, vale? Un pouco, pois, deixalo de lado, vale? Os marginados e precisamente, pois, moitas veces os nenos poden ser moi cruéis ou, non sei como se di, vale? Pero crueles cos demais, vale? Precisamente se non reciben unha educación basada na eliminación das violencias, e o que poden facer é moito daño psicolóxico, vale? Probablemente no colexio todos vivimos este tipo de cousas. A medida que vas crecendo, a medida que te vas facendo maior, pois isto perde un pouco de sentido, vale? Pero é moi de patio de colexio, é moi de tal, pois facerlle isto a unha persoa. E o que podemos ver é precisamente como todos podemos ver, como todos fomos conscientes de que precisamente nos colexios e todo isto, cando os nenos son nenos, vale, fanlle isto ás persoas. E iso é precisamente pois o que hai que evitar. Se nós damos unha educación que trate de non fomentar, de regirse pola inteligencia, de traballar nun objetivo concreto, o que vamos a facer é precisamente eliminar esa violencia polo camiño, vale? Por lo tanto, unha persoa que é feliz, vale? Non vive para destruir, non é tóxica de cara a intoxicar de cara a outra persoa, non está maltratando a ninguén, non fai nada, vale? Por lo tanto, por eso é tan importante pois ter consciencia, vale? Saber identificar que está ben e que está mal solo pola violencia que se exerce contra unha persoa, vale? Xa esa psicolóxica, xa esa física, etcétera, etcétera. Moitas veces, pois a psicolóxica fai moitísimo máis daño que a física, vale? Isto podemos miralo en casi todos os lados. Ten moitas veces, pois causa repercusión, ten unhas consecuencias a largo plazo que pode causar traumas, etcétera, etcétera, vale? Chamar nena a un periodista adulta non describe a periodista, describe a estructura mental de quen fala. O patriarcado rara vez necesita gritar. Bástalle con tutear, infantilizar e convertir a subordinación en chascarrillo. O revelador non foi a frase, senón a tranquilidade coa que se a pronunciou alguén acostumbrado a que ninguén lle contradiga e lle ría as gracias. Pois obviamente o que están facendo é aproveitando que esta persoa se colocou en público, que esta persoa se colocou diante dun micrófono con unhas cámaras tal, precisamente para analizar e sacar a luz a conducta desta persoa, vale? E que obviamente hai unha frase, vale, que é moi boa, que di bueno, é un pouco falta de respeto, vale? Pero como que ti podes interpretar o sea, é falta de respeto, pero vamos a interpretarla dunha forma, vamos a recambiala, vale? Para que sexa tal. Ti podes presumir, vale, cando ti estás calado, pois podes presumir que unha persoa
pode parecer que non é unha boa persoa, vale? Nos, se xa sabemos, non coñecemos en persona a Florentino, obviamente tes un pouquiño de cultura de tal, pois máis ou menos tes unha idea de que tipo de persoa é, vale? Pero cando abre a boca, obviamente demostra o tipo de persona que é, vale? Isto ben heredado dunha frase que non vou dicir porque obviamente non queremos heredar violencia, en este caso sería violencia verbal, pero é así, vale? Unha das cousas que ven dicindo aquí é que cando alguén intenta desacreditar a outra persoa con violencia, con insultos, con maltrato, con facerlle bullying, vale? Con intentar aislalo socialmente, con non darlle veracidade, con non tratalo como os demais, etcétera, etcétera, sen argumentación algunha, sen nada, vale? Precisamente por facerlle foco, precisamente por presións sociales, etcétera, etcétera, non din nada da persoa que están intentando criticar, vale? Da persoa que está intentando desacreditar, a persoa que está maltratando, a persoa que está sufrindo, todo eso en riba súa, vale? O que di é precisamente da persoa que está esparcindo toda esa violencia, vale? Se nós eliminamos a violencia, o que vamos a facer pois é tratar as persoas pois como se merecen, vale? Obviamente, unha persoa sana, vale? Unha persoa que ten unha saúde mental plena, o que fai é eliminar toda esa violencia do seu entorno. Se alguén intenta xenerar violencia, apartamos, vale? Non sabes, non quero ter unha relación contigo, non quero ter unha relación cunha persoa tóxica, por lo tanto, eu apártome de ti, vale? O que non é normal, pois é pois que esas persoas tóxicas sigan, vale? Intentando intoxicar, pois, a túa persoa, vale? Porque non din nada da persoa que intentan intoxicar, senón que a esta persoa, pois, podemos ver conductas, se a súa conducta di intenta eliminar a violencia, visibiliza violencias, non xenera violencia a ninguén, viva a súa vida sen preocuparse e sen estar mirando para dos demais en plan envidioso, en plan tal, non? Pois non está dicindo nada desta persoa, o que está dicindo pois é precisamente desta xente pois que non ten vida propia, que non ten outra cousa que facer que estar desacreditando, estar insultando, menospreciando, faltando respeto a esta persoa e que di máis do agresor que do agredido, vale? A violencia sempre di máis do agresor que do agredido, e como neste caso pois é o mesmo, vale? Esta forma de unha persoa pois como Florentino pois obviamente non vai ter unha cultura non vai ter cultura, vale? Precisamente está acostumado a estar no máis alto de todo, a que ninguén lle leve a contraria, precisamente a elegir a emprender violencia, a desacreditar a muller, e todo isto non é cultura, non é tal, senón que é violencia o que é certo, vale? De feito, pois podemos velo e tal. O problema que este tipo de xente, pois non, a pesar de ter todo este poder, non tende a salir á vía pública e moitas veces non se sabe todo o que se debería saber e non se lle pode, pois non se pode mirar e apreciar pois toda esta violencia que xenera este tipo de persoa que, vale, pero precisamente o que están facendo aquí é analizar e poñer no foco esta persoa, vale, que obviamente non é unha persoa o sea, que non é unha persoa pois que poda dar leccións de vida a alguén porque se basa na corrupción, na violencia, na discriminación das persoas máis vulnerables, vale? Precisamente por eso pois teñen tanto poder. E nada, vamos a seguir pois mirando, vale? Seguindo o fío. Bueno, acaba aquí, pero vamos a ver o que é, vale? O texto que ven dicindo é chamaron a nena unha periodista adulta non describe a periodista, describe a estructura mental de quen fala. O patriarcado rara vez necesita gritar, bastalle con tutear, infantilizar e convertir a subordinación en chascarrillo. O revelador non foi a frase, senón a tranquilidade coa que a pronuncia alguén acostumado que ninguén lle contradiga e lle ría as gracias, vale? Pois que ninguén vai contradicir a esta persoa, sobre todo porque o círculo que o rodea probablemente este influenciado polos seus cartos, por lo tanto non van a morder a man que lles dá de comer, no seu caso pois están todos comprados, e que aínda por riba pois lle ría todas as gracias como a quen que tal, vale? Pois non é así. E nada,
Tamén hai que mirar pois que ven de outra época e que precisamente a xente que ven de outra época que está recibiu pois toda esa violencia cultural da súa época, máis sumado a esa impunidade que lle dá aos cartos, esa posición social que lle dá aos cartos, sumado todo eso, pois dá como responsable o patriarcado como esencia, vale? O machismo, o patriarcado e toda esa violencia que exerce, vale? Contra todos. Vamos a ver o vídeo ou... A ver, esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. Que todos vosotros sois muy feos, joder. ¿Qué tal? Lola Hernández, de Fox. Que no sé qué, que habla con las eléctricas y no sé qué, y que tiene acento esto sudamericano, ¿eh? Pues ese que venga, yo quiero que se presente él con su gente y que hablemos de fútbol, eso es. Pero no por detrás haciendo cosas raras, acento mexicano, que no me salía. A ver, esa niña. Pois eso, vale, describe perfectamente a conducta desta persoa, vale, que intenta pois dar esa tal, pero sempre con esa superioridade, sempre cunha standing, vale? Unha cousa dunha persoa que tamén tende o patriarcado, tende, pois eso, vale, como dicían antes, simplemente pois o tema de muller a desacreditar pois todo o que poda dicir esta persoa, como a quen que se fora un insulto, vale? Como cando alguén chama maricón a unha persoa que é homosexual, que vale, que o poden utilizar como insulto, hai persoas as que lle pode parecer mal tal, pero precisamente está bastante normalizado no tal, e non é un insulto, vale? O sea, simplemente, pois, o sea, o utilizan como insulto, pero simplemente moitos xa non o toman como tal, vale? Xa non entran o trapo, porque obviamente unha non ten tal e douse como se lle chamas a un maltratador, pois non é un insulto, vale? Por decirlo así, por poñer un exemplo, vale? Pero obviamente, quero dicir, unha persoa que lle gustan, que sinta atracción polos homes, vale? Sendo home tamén, considérase homosexual, unha persoa gay, e en un ámbito máis coloquial, pois chamanse entre eles, pois maricón a modo de tal. Cando intentan utilizar isto como un insulto, pois obviamente o que di máis do agresor nese caso, que quero decir, o que está intentando utilizar como insulto algo como maricón, como se fose algo que haya que o describa despectivamente, cando todo o contrario, vale? Simplemente o que describe é que está disfrutando a súa vida, buscando pois o seu propio bienestar, vale? Que ninguén tense que meter pois nas súas propias decisións e nas súas propias decisións e na súa vida, vale? Na súa orientación sexual, perdón. Ayuso alega ante o Supremo que a regularización de migrantes desbordará os servizos públicos. O goberno de Ayuso asegura que o que fixo a presidenta os 3 días que pasou en México sen a senda foi tratar de volver. Os letrados do Congreso piden expulsar entre 11 días e 3 meses a Vito Quiles por gravar a Zapateiro ilícitamente. A forza militar non lle serviu de nada a Estados Unidos con Irán, como sería unha negociación realista. Trump chega a China coa guerra de Irán empantanada e necesitado de acordos con Xi Jinping para aliviar a economía de Estados Unidos. Pois aí hai algo, vale, vamos a ver a resolución de todo isto, pero precisamente Donald Trump o que está facendo, pois tomando control e intentando tomar o control do petróleo de Irán, tomando control do petróleo de Venezuela, impidindo precisamente ese comercio con países como Rusia e China. O que está facendo é declararle un pouco a guerra, vale, a economía destos países, vale? Por lo tanto, que xa aplazou varias veces, pois precisamente esta convocatoria, vale, esta reunión, porque obviamente os intereses de Estados Unidos pasan por poñerse por encima de China tamén, vale? Por lo tanto, aí chocan nos propios intereses de cada un, e vai ser difícil, pois que podan chegar a tal, vale? Obviamente, pois Trump é unha persoa que vai manipular, vai intentar dar unha imaxe que despois por detrás non vai ser, vale?
precisamente eso, vale. Trump e Xi Jinping acuden a un G2 en Pekín en busca dun orden mundial máis previsible. Miraremos os resultados, vale, non vamos a falar antes do tempo porque a ministra de Igualdade ve machismo nos anacrónicos comentarios de Florentino. Pois o que xa comentábamos, vale. Non di nada das persoas que intentan pois desacreditar, vale, con nena e todo isto, se non tal. De feito, ela contestalle dillo nome, vale? Dille non sei que tal. O sea, o nome dela como dicindo nena non. Goberno de Canarias manteñen un choque polo hantavirus. Torres califica de paranoia absurda a teoría de Clavijo. Marlaska buchado polos gardas civiles ao recordar os ausentes mortos. Eu tamén estou dolorido e rabioso. A Xunta avanza no seu plan contra as baixas. Inspectores de sanidade presionan os médicos revisando caso por caso. Seguimento total e miles de persoas polas calles de Vigo na segunda xornada de folga do metal na provincia. O metal de Vigo botas ás calles para reclamar un convenio provincial digno. A falta de médicos nos hospitales comarcales, sobre todo de Ourense, detrás da pelea entre sergas se denuncian agresión homófoba en Santiago. Un xoven ha denunciado esta mañá unha agresión homófoba en Santiago de Compostela. Na súa conta en Instagram, David de Jong ha publicado un vídeo do incidente no que se ve como outro xoven o golpea e volve a insultarme dicíndome maricón de merda. Vese que é precisamente eso, vale? A eso quería eu chegar. Cando alguén di maricón de merda a alguén é que simplemente está utilizando unha palabra que só ten un significado despectivo para esta persona e que simplemente considere despectivo este tipo de comentarios e considere que con esto está afectando ou está dañando, vale? Porque un insulto, cando alguén intenta insultar, intenta dañar a outra persoa, o que non se dá conta é precisamente de que só fala del, vale? Só demostra pois o que precisamente é tan importante, por eso é tan importante visibilizar todo isto, vale? Volve, outra vez. Vale, pois o bo de todo isto é que queda totalmente reflexado, vale? Obviamente pois nun xuizo pois non vai ter defensa ninguna, vale? Por lo menos pois ese caso está máis que insultos á policía local dun detenido nun control de tráfico. Porcos galegos de merda os vou matar. A policía local detuvo o pasado xoves de maio unha persoa con presunta autora dun delito de atentado, resistencia e desobediencia aos agentes da autoridade despois dun incidente registrado durante un control da colemia. Os feitos se produciron ao redor da 1:30 horas o pasado xoves, cando unha patrulla realizaba unha proba de alcoholemia a un conductor. Según informou o Concello de Pontevedra, o acompañante do vehículo comezou nese momento a increpar os axentes con insultos, chegando incluso a realizar gestos intimidatorios. Este individuo dirixiuse aos policías con expresión como fillos de puta, porcos galegos de merda, sois asquerosos, vou vos matar, mentras lle facía o xesto de cortar o pescozo coa man. Mentras os policías trataban de reconducir a situación, o conductor sometido ao alcohol deu resultado positivo cunha taxa de 0,69 mg por alcohol en aire expirado. Pouco despois, un familiar do conductor se desplazou hasta o lugar coa intención de retirar o vehículo. Con todo, tamén foi obxecto dos insultos do acompañante, polo que finalmente renunciou a facerse cargo do turismo. A tensión aumentou cando se solicitou que interveñera a grúa municipal para retirar o coche. Nese momento, o agora detido intentou impedir a retirada do vehículo, desobedecendo as indicacións policiais e chegando a tratar de agredir a 2 axentes. Durante o altercado, tamén lles escupiu e continuou proferindo insultos. Finalmente, os efectivos procederon á súa detención. Según a policía local, a actitud agresiva mantívose incluso despois do arresto, xa que durante o traslado golpeou reiteradamente unha das ventanillas do vehículo policial. Pois obviamente aquí non hai defensa ninguna, non hai podemos ver como precisamente basase na violencia todo o que estuvo como a súa actuación, vale? E aínda por riba seguramente iba baixo os efectos do alcohol como o conductor, o que influenciou máis aínda o seu. Un tripulante ferido colisionar un pesqueiro e unha adorna en Cambados. O ocupante da embarcación menor foi evacuado ao hospital de Salnés tras ser trasladado a terra polo propio barco involucrado. Un accidente marítimo registrado pasadas as 10 horas deste mércores no canal de entrada a Cambados se ha saldado cunha persoa ferida. Un suceso de Constitución choque entre un barco pesqueiro e unha adorna nas proximidades do acceso á localidade. Morre un conductor ao caer ao vacío dende un viaducto da 52 en Melón cando o seu camión fixo a Tiseira.
Galicia se une ás protestas pola crisis da vivenda con movilizacións en Santiago e outras 3 cidades. Preto de 50 cursos na Universidade de Verán de USC, estas son as temáticas das localizacións. Aquí está o do camioneiro, vale? Isto é o do home de Cambados, vamos a ver a noticia. Accidente marítimo en Cambados, un pesqueiro bateu cunha adorna á entrada da ría, hai unha persoa ferida. Que se sabe do seu estado, Alejandro? Por lo que sabemos atomadamente que se está a recuperar na UCI de Montecelo. Os feitos aconteceron a primeira hora desta mañá na entrada da ría e por razóns que aínda se están a investigar, unha planeadora bateu contra esta adorna que poden ver agora mesmo en directo, pasoulle literalmente por riba deixándoa totalmente esnaquizada na zona da popa. A persoa ferida trátase do mariñeiro que ia nesta pequena embarcación, foi rescatado polo outro barco implicado neste suceso, foi trasladado ata Porto e de aquí ao hospital. Agora mesmo, como ben dicíamos, atópase recuperándose na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Montecelo con feridas de diversa consideración. Despregouse un amplo operativo conformado por Salvamento Marítimo, tamén gardacostas de Galicia e axentes da Policía Local e da Garda Civil. Vimos chegar a Zodia da Mar de Galicia, a da Xunta, remolcando unha embarcación que era aquela que está aí no varadero. É unha adorna desas de andar a pescar os chopos, supoño que estarían aquí pescando por fora e terían o golpe, non sei nada máis. Bueno, pois esa foi o dose, vale? O ingresado no Gómez de Ulla por hantavirus e con síntomas pero estable. O Parlamento Británico acolle a presentación real do plan legislativo con extremo cuestionamento. Cada vez resulta máis difícil falar do Sáhara Occidental ignorando os civiles saharauis. As denuncias sobre presos, minas e víctimas civiles volven a situar a dimensión humana do conflito saharaui en primer plano. Noticias 2. Civiles saharauis, ONU e tensión política volven ao centro do conflito. Hoxe, 13 de maio de 2026, a actualidade do Sáhara Occidental sigue marcada polas consecuencias políticas e diplomáticas da carta enviada por Brahim Ghali a Nacións Unidas, así como o crecente debate sobre os civiles saharauis con dereitos humanos e a diferente tratamento internacional que reciben distintos episodios de conflito. A xornada deixa, ademais, novas referencias políticas en España despois de que a Esquerda Unida registrara no Congreso unha iniciativa preguntando ao Goberno cantas veces ha condenado ataques marroquíes contra civiles saharauis ou accións realizadas mediante drons militares. A cuestión volve a poñer no foco sobre un dos debates máis presentes nos últimos días, o contraste entre a rápida condena internacional aos proxectís caídos sobre Smara e o escaso eco que soden recibir as víctimas civiles saharauis. En paralelo, distintas organizacións saharauis e internacionales continúan alertando sobre a situación dos dereitos humanos no territorio, a persistencia de minas e restos explosivos da guerra e as consecuencias humanitarias dun conflito que sigue activo dende a ruptura do Alto Lume en novembro de 2020. Pois hai que ter isto en conta, vale? Moita xente, o goberno español non se está preocupando absolutamente por nada da situación saharaui, vale? De feito, están deixando excluídos a todas estas persoas. Vale, vamos agora con prensa de Palestina, vale? De Gaza. Trump se dirixe a China para unha cumbre en medio da guerra de Irán. Nenos asesinados cada semana en Cisjordania desde principios de 2025. O Fondo das Nacións Unidas para a Infancia, UNICEF, anunciou onte que un neno ha morto en promedio cada semana na Cisjordania ocupada dende enero de 2025, un total de 70 nenos durante este período, explicando que o 93% deles foron asesinados por as forzas israelíes. O portavoz de UNICEF, James Elder, deu nunha conferencia de prensa en Xinebra: os nenos están pagando un precio insoportable pola escalada de operacións militares e ataques na Cisjordania ocupada, incluída Jerusalén Este. Dende enero de 2025 ata a actualidade, polo menos un neno palestino morreu a un ritmo semanal na ocupada Cisjordania, incluída en Jerusalén, controlada por Israel. Isto significa que 70 nenos palestinos morreron durante este período. Dixo e agregou que 850 nenos resultaron feridos durante o mesmo período. A morte dun traballador e a lesión doutro na cidade de Al-Ram e a escalada dos ataques de investigación do New York Times
violencia sexual extrema contra prisioneiros palestinos. Unha investigación do New York Times basada en 14 testimonios reunidos na ocupación Cisjordania revelou violencia sexual israelí generalizada contra os detidos palestinos. O Ministerio de Relacións Exteriores de Israel condenou enérxicamente o informe denunciando o que chamou unha campaña engañosa e cuidadosamente organizada contra Israel, según un comunicado publicado no sitio web X. A investigación de Nicholas Kristof, un veterano periodista do Times, describiu un patrón de violencia sexual israelí generalizada contra homes e mulleres, así como contra nenos, cometido por soldados, colonos e investigación do Servicio de Seguridade Interna Shin Bet, así como por guardias da prisión. Nada suxire que os líderes israelíes ordenen a violación, dixo o periodista, pero referiuse a un informe de marzo de 2025 das Nacións Unidas que denunciou o uso sistemático da violencia sexual por parte de Israel e outras formas de violencia de xénero, onde ataques sen precedentes de Hamas contra Israel o 7 de outubro de 2023. Kristof di que é imposible determinar o alcance dos acontecementos e recopilou testimonios de 14 homes e mulleres que describiron varios abusos en detalle, incluindo palizas. Un dos detidos liberados indicou que as prioridades israelíes habían dado instruccións aos presos de que non falaran desas prácticas. A comunidade árabe non fomenta conversación sobre este tema. Pois ainda menos mal, vale, que sí que hubo algún periodista pois que se dedicou a facer isto, vale? Pero de todas formas, aquí non o comentamos, pero xa había mirado testimonios, todo isto dende algunha noticia de X, no que falaban de eso, vale, de violacións aos presos, incluso con paus e gritar de dor, vale, de meterlle un pau e forzala e de que a muller pois morrera de dor. Nese casos concretos que sepamos que falaron a prensa, vale, que recibiron todo ese tipo de torturas, vale, o sea que é moi grave, vale, o que está pasando aí, o sea, o maltrato, a tortura a que están sendo sometidos os presos palestinos é brutal, vale. Cortes de pelo gratis para nenos desplazados en Khan Yunis. Israel detén a funcionario da ONU e o interroga para visitas, e o interroga por unha visita a Gaza. Tel Aviv. Israel detuvo a un funcionario da ONU no aeroporto de Ben Gurion durante 45 minutos e o interrogou sobre unha visita a Gaza o ano pasado. O periódico hebreo Yediot Aharonot dixo que Israel detuvo a secretaria xeneral da Xunta da Seguridade da ONU, Gil Micho, no aeroporto de Ben Gurion a súa chegada. Foi interrogado polo Shin Bet sobre a súa visita a Gaza en agosto pasado en coordinación con Israel. Gaza convertiuse nun dos temas máis prominentes na mesa da ONU dende que Israel comezou unha guerra de xenocidio de 2 anos no 7 de outubro de 2023 na Franja de Gaza, fogar duns 2,4 millóns de ciudadanos. O xenocidio ha deixado máis de 72.000 mártires, máis de 172.000 feridos, a maioría deles nenos e mulleres, e a destrucción de 90% da infraestructura civil co costo de reconstrucción estimado das Nacións Unidas de 70.000 millóns. Pois xa están pasando unha serie de líneas rojas que precisamente é deter, vale, levar detidas pois a funcionarias da ONU, vale, é brutal. Precisamente o motivo polo que foi a funcionaria da ONU a Gaza é só o asunto da funcionaria da ONU e das súas competencias como tal, vale, non ten absolutamente nada que ver, pois Israel mata 8 persoas, entre elas 2 nenos, en bombardeos contra 3 vehículos no sur de Beirut. Francia confina a 1.700 pasaxeiros por unha gastroenteritis nun cruceiro. Máis de 1.700 pasaxeiros a bordo dun cruceiro británico frente á costa de Burdeos permanecen retidos no barco tras un brote de gastroenteritis que ha contagiado unhas 50 persoas. Hai un falecido e un cidadano británico que tiña máis de 90 anos. Hantavirus leva a Unión Europea de reforzar a sanidade transfronteriza. Trump promete presionar así para que abra China. As reservas de crudo caen a ritmo récord. A AIE teme máis volatilidade. Trump espera firmar acordos con China para comprar máis soja e avións estadounidenses. A poderosa alineación de CEOs invita a unirse a Trump. O traballo de Starmer pende dun fío mentras o rei Carlos presenta a senda do goberno do Reino Unido. Acusado de prostituir a unha muller no El Provencio. A víctima, ahora testigo protegido, foi traída co engano dun posto de traballo falso. Os encausados son
son o encargado e a administradora do prostíbulo Os Molinos. Detido un médico por agredir sexualmente a varias pacientes, era médico de atención primaria, pero facía probas ginecolóxicas fora de a unidade específica, sen enfermeiras en informe. Hai polo menos 4 víctimas de entre 17 e 19 anos, mínima. O sea, todo o contrario de lo que ten que... En fin. Suizo por feminicidio, os peritos constatan que a filla de Mailén ten un trauma severo e tendrá secuelas psicolóxicas de por vida tras ver como asesinaban a súa nai. A pequena estaba na habitación cando a acuchillaron. Todos hemos crecido con historias que nos dicían que a intensidade era sinónimo de amor verdadeiro. Hoxe nos paramos a mirar esas escenas de outra forma. Non te perdas Cassandra News, noso podcast, un estudio pensamento crítico feminista, un rincón de cine, as mulleres nos montamos películas. Vale, pois seguramente ese é un pouco un análisis pois de ese amor romántico que ¿Quieres que te lo enseñe? Que se traballa tanto no cine, vale? E que precisamente coacciona, é como unha especie de educación que se lle dá pois ás mulleres, vale? De como teñen que comportarse, de que os acaba traendo, etcétera, etcétera, porque crean eses estándares, vale? Vamos a ver, pois, o vídeo, o avance este. Voume escoitar o capítulo e mañán comentamos, vale, un pouco o que dixeron. ¿Quieres que te lo enseñe? Soy un asesino. No me lo creo. Eso es porque te crees la mentira. Es un camuflaje. Soy el depredador más peligroso del mundo. Casi tenía razón. Todo cuanto me rodea te invita a venir a bruto. Mi voz, mi rostro, cruel, incluso mi honor. Como si los necesitases. Frío e insensible. Como si pudieras huir de mí. Como si pudieras derrotarme. Estoy diseñado para matar. No te amo. No me importa. Jamás te amaré. He matado a personas antes. Te trataré de manera abominable. No importa. ¿Quieres que pare? También he querido matarte. Jamás había deseado tanto la sangre de un humano. Confío en ti. Me casaré con el único propósito de atormentar. Estoy aquí, confío en ti. Yo me pregunto, ¿es nuestra fatalidad seguir romantizando estos relatos abusivos? Mayéutica, vale? Nos presentan as imágenes para que nos mismos, para visibilizar, vale? Como se tende a romantizar por parte do cine, por parte pois, dos produtores, vale? Dos guionistas e por parte do patriarcado, pois esa figura dese home bruto, dese home tal, querelo, vale? E aguantalo e soportarlle pois todas estas cousas que el leva a cabo, vale? O que non se vai facer nunca pois é pois poñelo en duda ou criticalo por elo, senón que se normaliza este tipo de violencia que ele exerce, vale? Pregúntase se está na súa natureza normalizar eso, vale? Eu creo que van a tratar sobre como dende a este tipo de películas, dende certa parte da sociedade se lles presiona e se lles intenta influenciar, coaccionar e manipular para que ao final pois acaben esta imaxe, vale? Deste home que é totalmente tóxico, destructivo, que non pode, que é o contrario ao amor, vale? O amor ven sendo pois cuidados, o amar a outra persoa e nunca desearlle o ben, non? Senón todo o contrario. Pero vemos como normalizar pois a persoa que é bruta, no caso do vampiro, porque de por sí natural del ser un asesino, romantizalo, e por outra parte, pois o outro maltratador dicindo pois que é un psicópata, vale? Que non a vai querer e que precisamente vai a atormentar, vale? Que non a quere, non a vai querer nunca. O sea, que se casa co único motivo de atormentala. Eso moitas veces, pois moitas relacións son totalmente así, vale? Van profundizar moito máis desto. A verdade é que plantexa un capítulo moi interesante e unha reflexión
por parte destas profesionales que seguramente aborden por completo a estructura toda de este comportamento, vale? A verdad que ten bastante interese, vou escoitalo, mañán comentámolo, vale? Vos comento pois que tal foi, ou así 4 principales, vos fago un pouco un resumen do que se falou. Pero é moi interesante o exemplo que plantean, vale? O exemplo que poñen. A secretaria de Estado de Igualdade, María Guijarro, califica como menosprecio machista os comentarios de Florentino Pérez sobre periodistas deportivos. O presidente do Real Madrid referiuse a periodista Lola Hernández como nena e a columnista María José Fontealamo como unha muller que non sei se sabe de fútbol. Pois eso, vale, o que dicía, isto xa comentamos xa o deixaba moi claro en Spanish Revolution, mostraban a realidade desta cúpula machista patriarcal, vale? Destes homes que siguen querendo exercer o control por riba das mulleres como se fora unha posesión e, por suposto, como se fosen inferiores, vale, a eles. Detido un home en Alcorcón, Madrid, tras agredir unha muller que tivo que ser hospitalizada con lesións visibles. A Corte Suprema de Xustiza de Colombia declara que a prostitución non é un traballo, senón explotación sexual é unha sentencia histórica. Existe un enfoque centrado nos dereitos humanos, protección reforzada e recoñecemento da violencia. O Alto Tribunal afirma que os clientes non son clientes, non se trata dunha mera relación comercial, senón dunha práctica asociada a explotación, dominación ou vulneración da integridade. A ministra de Igualdade anuncia un novo comité de crisis tras o último feminicidio en Madrid. Obviamente o feminismo e o Ministerio de Igualdade, o ministerio que mide o ministerio que ten que velar pola seguridade das mulleres e velar por unha igualdade de xénero está en alerta roja constante dende sempre, vale? Dende que se coñece porque o patriarcado sigue formando parte da realidade dunha muller, vale? Eso é o que hai que ter en conta. Por lo tanto, hai que tomar unha serie de medidas, obviamente, pois, proteger as víctimas, vale? Un xulgado de Madrid ordena o arrancamento dunha nena de 6 anos apoiándose en falso SAP. A semana pasada no Consenso de Ministros aprobou unha reforma legal para prohibilo expresamente. Un xulgado ordena o arrancamento dunha nena de 6 anos. Arrancamento. Non entendo isto. O arrancamento retirou a garda de custodia de súa nai e atribuíuse ao progenitor paterno unha separación forzosa que supón unha violación dos dereitos humanos da menor. A nena, que sempre había convivido coa súa nai, foi recollida no colexio polo seu progenitor e trasladada a vivir con el sen ningún tipo de adaptación ao mesmo día que se lles notificou ao auto. A naida e a filla pasaron casi un mes sen verse. Desde entonces solo han podido ter encontros supervisados dunha hora a semana. É duro, vale? O pasado mes de febreiro, un xulgado da familia de Madrid cambiou de forma radical a vida dunha nena de tan só 6 anos. Mediante unha medida cautelar urxente, a magistrada acordou retirar a garda e custodia da súa nai e atribuíla ao pai. O arrancamento se executou o mismo día e recibiron a notificación. A nena, que sempre había convivido coa súa nai, foi recollida ao colexio do progenitor e que en 3 anos un punto de encontro. A familia, tras reclamar o reconhecemento da súa paternidade, foi trasladada a vivir con el unha separación forzosa sin ningún tipo de adaptación que supón unha violación dos dereitos humanos da menor, según as experiencias consultadas por público. A partir do arrancamento, o contacto desa nai, a primeira visita foi en marzo, explica a muller en conversación con este periódico. Casi un mes despois, dende entonces, solo han podido verse en encontros supervisados. Aínda que a Audiencia Provincial ha acordado recientemente a elaboración dun novo informe psicosocial para apreciar que as probas practicadas hasta ahora e que motivaron o arrancamento non han dado resultado probatorio que se perseguía. O tribunal ha revertido a situación na que se encontra menor se que vai a custodia do seu pai. Non ha revertido. A defensa denuncia que se vulnera a Lei de Protección á Infancia. A decisión da jueza que ordenou o arrancamento se apoiou en varios informes de servicios sociais que consideran que o rechazo que a nena manifesta hacia o seu pai estaría condicionado
pola súa nai, e que en a Suiza se sinala no auto o que ha tido acceso ao público, por supostamente haber utilizado todos os medios disponibles para obstaculizar a relación paterno-filial. Que poder dicir desto, senón que ao final pois sempre se acaba creendo ao agresor, vale, e non a víctima. Detido cando intentaba fuxir de España un acusado de agresión sexual a unha menor da súa familia. Outro pederasta máis. Creer nas víctimas de pederastia, cando contei os 11 anos me botaron a reprimenda tremenda, me dixeron que era unha invención, un delito que continúa sendo un tabú, pero existe, cometen homes, a maioría familiares e coñecidos. A primeira casa Barnahus de Euskadi empeza a atender a menores víctimas de violencia sexual, cando anos despois de que se anunciara a súa posta en marcha, con ese método que evitara que o neno e a nena teñan que repetir o seu testimonio. Hasta aquí os 12, vale. Nada, vamos a deixalo aquí. Podemos ver pois que hai moitísima xente que sigue pensando que é lexítima, acaba xenerando violencia contra as súas parellas, violencia contra as mulleres, desestimando as mulleres, vale? Que gran parte de toda esta xente que ocupa cúpulas de poder teña este tipo de pensamento machista, o que falle que dende arriba non se este traballando para eliminar todas esas violencias hacia abaixo, vale? Por lo tanto, dende arriba deféndese, non fai absolutamente nada, e se quere o que se dé conta é o que acabe visibilizando todas estas violencias que se xeneran contra as mulleres, pois que actúe el, pero eles non pensan facer nada nin cambiar as cousas dende arriba, vale? Precisamente por eso é tan importante pois eso, romper esos teitos de cristal, vale? Que é unha das intencións que teñen agora pois as feministas todas, vale? Todas estas mulleres que están traballando precisamente por ocupar todos os espacios de poder ou ocupar unha gran parte do poder precisamente para cambiar as cousas desde arriba, vale? E que empece pois a haber feminismo real, empece a haber igualdade real e non este intento pois desde arriba de protexer os seus intereses pois de vez en cando dando algún tipo de publicidade, soltando algún tipo de titular, facendo algún tipo de campaña en favor da muller, pero que todas as cousas de cara a cúpula, vale, de mandato sigan exactamente igual, toda gobernada por maioría homes e que non nin sequera se queiran involucrar na loita contra as mulleres directamente, vale. Entonces eso, vamos a deixalo aquí por hoxe e nada, vémonos ya, vale. Chao.